somos de Zamora, pertenecemos á provincia de Zamora. Pero, sin embargo, falamos galego, non temos problema ningún, creo eu. Bueno, aquí temos palabras moi raras, pero temos que conservar. Hai que conservarlas. Horacito. Horacio. Firma aí o da onte. É de por aquí tamén? Eh? Eu, de Ermixende. Eu son internacional, pero, bueno, son de Ermixende. Por onde reparte? Eu reparto parte de Puebla, pois en Lubián abro o buzón para envío esta mañana ali. Pero, para Galicia non? No, de momento non pasemos ainda para ali, non sei, non tardaremos. Para Galicia. Porque, claro, porque mira está o Castromil de aquí e o Castromil o outro están separados Claro, por o Rigueiro. Por o Rigueiro e a moitas cousas consigan de Galicia. Había que quitar esa raya que temos. Esa raya que temos xa somos Galicia. Eu pola miña, sí. No, pois mira, a xente non sei, é mesmo Castromil que sempre están moitos dicindo tal, pero eu penso que se foran unha votación non querían. Non querían pasarse a Galicia, non sei por que será. Non quería, non sei. No, de Castromil non. Eu Non sei, queda algo... Aquí somos castellanos nada máis. Non é o galego, é un gastrapo, é por aquí un idioma así noso, que non ten nada que ver co galego, ni moito menos. Entón sentimos un pouquiño agobiados por os galegos. Sabemos que hai xente que non mira eso, ni moito menos, pero hai esa xentiña que queren invadir hasta lá, hasta Río Negro do Puente. Eso son tonterías, eso nunca foi Galicia, nin será, nin un carallo, eso non ten nada que ver coa realidade que temos hoxe en día. Todo circula en torno ás grandes linguas internacionais, fundamentalmente en torno ao inglés. Sálvanse as linguas escandinavas porque teñen recomendación de poner que hai un premio Nobel islandés, porque é imposible que fora un irlandés, engano. Pero iso para que carallo é iso? Para que se escoite. Pero ese é bo, ruido. Pero vamos a ver, pero que é o cine, coño? O cine independiente, o cine moderno, as cámaras que bailen, carallo, e así, apegando chimpos, e todo nervioso, e os ruidos dos coches, entonces que carallo que queres facer un estudio? Aquí un plató, coño. Nada, non hai plató. Isto ten que ser reality. Ah, non, vai empezarse no Festival de Reality, como digo, reality. Unha importancia, se iso se conseguise que me dieran a min ou que lle dieran a outro ou a outra, sería algo bo para un reconhecimento internacional do galego, pero iso, para min, parece moi utópico, non hai posibilidades. O padre Sarmento, alrededor de 1740, concibe a lingua galega como unha lingua superior de cultura. Descubre que ten un pasado literario, fundamentalmente nas cantigas de Santa María, que el aprecia moito. Sabe que o galego é diferente que o portugués. A literatura e a cultura e a conciencia nacional de Galicia nacen con Sarmiento. Curiosamente, él non naceu, digamos, na Galicia administrativa, non? Na familia tal. No, él naceu en Vilafranca do Bierzo, que é tan Galicia como pode ser Vigo, máis ou menos. Case a xente que fala en castelán en Vilafranca é o mesmo que fala en Vigo. E polas mesmas razóns, territorio galego. Esa historia de que naceu fora de Galicia é incerta, non? ¿Sabes qué? Fue virada a las 6 de la tarde. Sí, ahí o arriba. Vamos aquí. Foi culpa da señora. Eu tiña outra reservada e dixo que aí que se tiña que sentar. Que queres que faga? Que me pegue con ela? Vale. Collille aquí por nosotros que se quedan.
De todo o que é o galego que non está na Galicia oficial, sí, evidentemente, hai a mellor situación en o Bierzo, non? Primeiro porque hubo ese convenio que forzou o Parlamento español, non? Por unanimidade, non? E logo porque, bueno, a propia Castilla e León tivo máis remedio que asimilarse a esa necesidade, que é unha necesidade política en ese momento, sair ao paso. Nosotros tenemos un conocimiento del gallego, pero no lo hablamos. Mezclamos, hacemos una especie de, que le llaman la forma de hablar más que el lenguaje berciano, que es una mezcla y que a veces las expresiones más populares o más intensas son un poco gallegas. Usted, por ejemplo, habla en... Yo no hablo, o sea, entiendo. Yo cojo la televisión de Galicia y sigo una película o sigo cualquier cosa porque lo entiendo todo. Ahora soy incapaz de hablarlo, porque mi pensamiento no se estructura a coger la gramática gallega. Y hasta luego. Yo creo que cualquier persona antes de mí o posterior a mí no forzaría nunca tampoco la obligatoriedad del gallego, aunque sea oficiosa, porque sería contraproducente. Quizás Zamora tiene otras características, la zona esa que decís, pero Villafranca, conociendo a lo que es el Villafranca en su pasado y en su presente, hoy por hoy no tiene ningún viso de que pudiera, ni es inteligente de hacerlo. No Bierzo poden falar ou non falar galego, pero exactamente igual que en Vigo, insisto, que todo o mundo sabe que o galego é propio do Bierzo, eso non hai dúbida. O igual, o mesmo pasa na provincia de Zamora. A xente nova tamén fala, sí. Os que se crían por aí adiante, a mellor non. Pero eu intento, que teño netos e bisnetos, algúns son galegos. E intento que, aunque non o falen, polo menos contentan. Porque na escuela non lles ensinan a escribir iso. Aquí non. Aquí que nos sigan enseñando castellano e o galego en Galicia. De aquí para lá falas galego, de aquí para cá falas castellano. Pois non, hombre, hai un margen de territorio que ten que ser imparcial ou ten que ser mezclado todo, porque é imposible facer unha línea divisoria así tan perfecta, non? Pois ten un significado especial, non? O que toda esta comarca, e Ibia concretamente, pois é unha comarca rica, non? En música de gaita fundamentalmente, máis que cantada, polo menos os gaiteiros que coñece e as grabacións que teño, pois asemellanse moito a como tocaban en Galicia fai 50, 60 anos. Eu sempre me tirou moito este tipo de música de gaita, música folk, este tipo, tiroume moito. Eu empecé en clases de gaita asturiana, gustábame a gaita, pues, lógico, no, o sea, estás en Cangas, estás en Oviedo, pues apunté a clase de gaita asturiana. Y a base de mirar, pues vamos a seguir, porque decías tú que había aquí un semipechado muy característico, que de hecho en la zona oriental de Galicia, porque hay una zona Fonsagrado por ahí, que es una frase muy típica de Galicia, contaban que por el Fonsagrado tocaban muy asturiano. Y nosotros tocábamos muy galego, que era algo raro. Unha terra de transición. Ya vemos que a nosa gaita incluso que sí que era puramente galega. Pero que claro, aquí toda la vida, fai muchos años, tocóse gaita gallega porque os gallegos estaban alaos e os gaiteiros estaban aí féndolas. A xente do Oviedo non chegaba a ter gaitas aquí. Antiguamente non había comunicacións, non había transporte. Esas referencias pues están aí. E é lógico que si aquí hai un señor que lleva tocando a gaita 80 años, que lle enseñou a outra xente tocar a gaita, enseñelo o que el sabe. É lo que non pode ir a Oviedo e aprender a tocar gaita simplemente por ser allí, a facilidade é esa. O sea, son... a veces as fronteras non son tal. Entón, eu sí que teño escoitado moitas veces defender de voso nos seaxares galeguistas, por exemplo. E eu o que levo encima
en cuestión de traxe era, naquel momento, non? O que estou tocando son cousas que aprendín de sitios que son daqui, incluso do Concello de Vilafranco, do Concello de Corullón, ou do Bierzo, en definitiva. Si considerades que isto non é Bierzo, pois eso é outra cousa, non? Xa non se van a falar neso país, xa somos asturianos, indudablemente, pero con esa cultura que nos ven agora na cara da lata. Naquela era unha vida estupenda, sobre todo pos nenos, porque os nenos no campo é unha infancia moi feliz. Pero bueno, o peor foi cando tuve que marchar de aquí aos 13 años. Que migrei na Coruña, como se dixera, non? E allí sí que me costou máis. A adolescencia allí sí que a pasei moi mal. Porque echaba moito de menos a vida aquí. Cando ela me falaba de que nacera nunha aldea que era unha preciosidade, que tiña unha ponte romana e non sei que, entón, pois, a curiosidade se me foi picando o amor propio. A ver, eu nací en A Coruña, pero meus pais eran da provincia de Lugo. E cando conocín Asturias, a zona esta do que estamos a falar, gustoume moito. A min me gustou moitísimo. Porque temos influencias con Galicia, queremos a Galicia, como non vamos a ver a Galicia? Sí. E xa digo, non temos ningún problema de convivencia, temos muchísima relación con Galicia. Lo que non quer dicir que non nos sintamos tan asturianos como os de Samar de Langreo, eso está claro. Non, eso seguro. Sentimos tan asturianos como os que máis. As clases eran en castellano, lo que era a clase, pero despois os nenos acababas a clase e xa falábamos como se fala aquí, que é un galego un pouco raro, non? A Academia de Lingua Asturiana, que diferencia lo que é el asturiano, pero que falamos do occidente que ponen o nombre da fala. O tema do occidente, a Academia de Lingua é un problema, porque cada año nos cambian el nombre. Nos poinos un año poinos el Bable Occidental, outro año poinos el galego de Asturias, outro año poinos el asturiano galego, agora poinos a fala. O que falamos no occidente de Asturias chama a fala. A Academia de Lingua está reconocida a nosa fala. Bueno, para resumir, en Asturias falase asturiano e a fala. Aquí falan, o sea, o acento que hai aquí é un acento como o noso. E, de feito, vos cando vades ao Oviedo vos chaman galegos, non? Bueno, pero chamanos de tantas maneiras que tampouco. E que non que va, cualquera persona que tú lle preguntes se sinte totalmente asturiano, aunque están falando que é galego, non deixa de ser galego, e iso é lo triste, pero dicen, non, isto non é galego. E non falamos galego como dicen algúns, porque isto non é fala galega. Bueno, é unha mistura, como dicimos. É a fala, chamanlle el Bable Occidental ou a fala, pero non é galego. Pero galego... E moitas palabras que hai que dicen que son galegas, pois non son galegas. A lo mejor se utilizan o galego tamén, pero non son. Se dices falar, ou se dices fabes, ou se dices facer, iso é del Bable tamén. Se tú dices fabes, en Valencia dices fabes, que somos valencianos tamén. Tienen que ser os filólogos, o sea, que está falando esta xente? Pois falan galego, o sea, claramente está definido. Os filólogos da Academia de la Lingua reconoceron xa, lo que pasa que el problema é el nombre, o sea, reconoceron lo que é a nosa fala. Usarán cursos de fala. Sabe que é galego, pero lles molesta chamarlle galego, vamos a chamar a fala, que desa maneira non é galego. Non nos soportan chamarlle galego, para eles é un tabú. Ahondan con si é a fala, si é gallego asturiano, ahora xa non soportan chamarlle gallego asturiano, ahora non sei como lle queren chamar, pero eso lingüísticamente, filolóxicamente é galego. Por iso ali os defensores do galego de Asturias sofren ás veces pois como certa persecución, son moi mal vistos, son como uns renegados, etc. E entón os que defenden a galeguidade pois están moi enfebrecidos, incluso atemorizados, non? Ali non, a veces non se expresan con liberdade. Home, eu tiven problemas, como dicía antes, pois, bueno, eu moitos momentos dixen que en Asturias se pode ser asturiano perfectamente e non incompatible con falar galego, todo ese tipo de cousas. Están publicadas, están en máis dun sitio, pero, bueno, a reacción en todo iso foi